Hola, benvidos á Biblioteca do CEO Juan Rey. Este ano temos unha nova asignatura chamada Libre Configuración, que estuvemos investigando a Bispa Pilutina. Nesta asignatura, que temos unha hora semanal, buscamos información en internet, nos libros, na prensa, e preguntamos dúdas que tiñamos na casa. E veo un profesional a explicarnos as melíferas, as nosas abellas e as avispas asiáticas. Aquí temos unha mostra dun nido da vespa asiática. Como xa sabedes, as avispas e as abellas son insectos que ora non vai explicar algo deles. Como sabedes, a abella ten tres partes: cabeza, toras e abdomen. E grazas ao seu aparello digestivo, transforma o mel. E ti sabías que as avispas ao ir posándose de flor en flor polinizaban as flores? Sí, e entón tamén se matan as avispas pilutinas. As melíferas é un gran problema. Este é o interior da abella. Aquí ampliamos a cabeza para que se vexan as partes. Ten ollos compostos, ollos simples, antenas, mandíbula superior, lingua ou trompa. Bueno, agora Sara e Ima vanos explicar como se reproducen as abellas. Neste dibuxo temos titúlose a metamorfose, que ten tres etapas. Que non son tres etapas, non ves que isto é dos zánganos, isto é dos obreiros, e isto é da reina, non son tres etapas. E que é a reproducción, como nace? Non o sabía, perdón. Sigue. Pois aquí podemos ver, como dixo a tía, aquí están a reproducción dos zánganos. Este é da este é dos zánganos e este é das obreiras, e este é da raíña. E canto dura cada unha? Pois este dura 17 días, as zánganos 24, e as obreiras 21 días. E teñen o mismo crecemento? No. No.